Isto é a base da tarta. Isto é toda montada. Isto é a marmelada de amorodo. Isto é queixo de Filadelfia. Isto é a xelatina de amorodo. Poñémoslle manteiga ao redor do recipiente. Despois, na base, son dúas bases, poñémoslle mermelada de amorodo nunha delas. Boa, no cae. Agora lle poñemos a marmelada de amorodo arredor. Ya te corta, tía. Despois poñemos a outra base por encima da mermelada. Botámoslle o queixo de Filadelfia na batidora e despois se abate outra vez. Agora botámoslle a xelatina de amorodo e batimos xa. Tres cousas estas. No. Agora vertemos o líquido na base da tarta. Agora metemos a tarta no congelador. Despois de un bon anaco no frigorífico, botámoslle marmelada por encima.